Coa celebración dende as escolas do feito histórico que supuxo para a comarca a inauguración dunha ponte física entre as localidades de Salvaterra de Miño, na Galiza, e Monsaón, en Portugal, un grupo de 16 escolas decidiron establecer unha ponte de comunicación a través das ondas de radio. Aquel ano usáronse os estudos de ecos da Raia de Monsaón e outro provisional situado na Casa da Cultura en Salvaterra de Miño. Os protagonistas da experiencia viviron con moita emoción aquela primeira xornada experimental levada a cabo íntegramente por alumnos e alumnas galegos e portugueses. 12 horas ininterrompidas de radio transfronteiriza. O éxito obtido asegurou a súa continuidade. Esa ponte que traspasaba unha fronteira do mapa converteuse nunha ponte de comunicación, unha ponte nas ondas. Esta é a orixe da Asociación Ponte nas Ondas alá polo ano 95. Anos despois, algúns de nós teríamos a sorte de poder participar no maior proxecto radiofónico transfronteirizo que unía escola e sociedade. Hoxe, 28 anos despois, a iniciativa Ponte nas Ondas para salvagardar a herencia cultural na Raia está incluída na lista de boas prácticas do Patrimonio Inmaterial da UNESCO. Moi boas, son Germán Estevez e estades no Galiportus, ese voso programa que une Galiza e Portugal voz a voz, hoxe máis ca nunca. Neste episodio toca falar de radio, de raia, de escola e de patrimonio cultural inmaterial partillado. Isto é, daquel patrimonio que non se ve e que inclúe, segundo a UNESCO, tradicións orais, usos sociais, actos festivos, coñecementos populares, saberes, artesanías, rituais, é dicir, boa parte do legado centenario de todo iso que fai que te sintas na casa cando atravesas o Miño. E na honra ao Miño, a Galiza e a Portugal, cantaban os meniños cantores de Ponte nas Ondas o temazo máis perto. Con eles comezamos esta edición tan especial do Galiportus.
Así que celebramos o Día Mundial do PCI, do Patrimonio Cultural Inmaterial, e o 20º aniversario da aprobación da Convención da UNESCO do Patrimonio Inmaterial, e aproveitamos o 6º Congreso Internacional sobre Patrimonio Cultural Inmaterial e Educación, levado a cabo en Ourense, para chegarnos ata ali e ver o seu desenvolvemento e falar cos protagonistas de todo isto. Desde aquí agradecer sobre todo ao ben querido profesor Xosé Manuel Cid, decano da Facultade de Educación e Traballo Social, polas facilidades dadas, e tamén aos entrevistados. Foi unha maravilla conversar con eles. Ben, a primeira entrevista, o primeiro corte que temos por aquí é de Raquel Rei Vilas, moderadora do Congreso e que está levando a cabo unha tese de doutoramento sobre as implicacións da experiencia Ponte nas Ondas. Escoitámola. Moi ben, estamos aquí con Raquel Rei Vilas, que está realizando unha tese de doutoramento. Raquel. Hola, bons días. É unha tese doutoral dentro do programa de doutoramento do comportamento da Facultade de Educación e Traballo Social no campus de Ourense, da Universidade de Vigo. Moi ben, esa tese está vinculada co patrimonio inmaterial, do que hoxe falamos, a parte hoxe estamos no Día Internacional do Patrimonio Inmaterial, verdade? Estamos aquí na Facultade de Educación e Traballo Social e, ben, falando un poquinho de patrimonio inmaterial e da súa tese vinculada a un programa mítico do que tivemos gusto de participar hai uns anos xa, o aclamado Ponte nas Ondas que une Galicia e Portugal. Contanos un pouquiño de que vai a túa tese, o teu traballo. Bueno, básicamente como, digamos que un traballo como unha metodoloxía cualitativa no que fa un percorrido acerca de toda esta experiencia de Ponte nas Ondas, as súas implicacións dentro das escolas e fora das escolas. Entón, digamos que facemos un breve recorrido histórico do que foi a experiencia, as distintas actividades que foron elaborando ao longo destes anos e como repercutiu iso tanto en educadores como en agentes culturais, agentes sociais, na propia sociedade, deste intercambio de coñecemento do patrimonio cultural e material tanto da zona de Galiza como do norte de Portugal. E que implicacións hai, Raquel? É dicir, como ten contribuído Ponte nas Ondas ao coñecemento mutuo de galegos e portugueses do norte? Bueno, debido, como ben saberedes, digamos que as distintas implicacións políticas de ambas zonas, falo da anterior, falo da época das ditaduras, tanto de Franco como de Salazar, pois basicamente había como un descoñecemento real de que existía un patrimonio cultural inmaterial común entre Galiza e Portugal. Por un exemplo, pois, as famosas regueifas, non? Que coñecemos todos aquí na parte de Galiza. Ali chamase simplemente cantares ao desafío, pero ven sendo a mesma poesía, a mesma metodoloxía, a mesma forma de presentar un canto. Entón, en que versa esta experiencia? Pois supuso que os escolares saíran á sociedade a preguntar sobre o seu patrimonio cultural máis inmediato do seu entorno e despois, digamos que unha vez que coñeceron o seu patrimonio, dar a coñecer ese patrimonio ao resto. E aí foi cando se descubriu que realmente, cando descubriron eles que realmente ese patrimonio cultural inmaterial era común tanto en Galiza como no norte de Portugal. Despois isto estendeuse a diversas escolas da fala da lusofonía. Entón, hubo un intercambio importante tanto de escolares coa sociedade e con distintos países desto que te falo. Entón, en que consistiu a experiencia? Pois comezou como unha radio experimental, é dicir, os alumnos saían a investigar sobre o seu patrimonio cultural e material, aprenderon o que era, aprenderon que existía, aprenderon que era común, e despois aprenderon tamén a respetar o resto tamén do patrimonio cultural e material do resto dos países, que ese era un dos obxectivos de Ponte nas Ondas. Que supuso isto? Pois que os alumnos se converteron, digamos que, nos axentes activos deste aprendizaxe.
eran eles os que saían a investigar, falaban cos seus avós, falaban cos seus pais, falaban cos responsables do Concello, cos da Cámara, e facíanlle eles as preguntas, que decir, eran eles os que saían a investigar, e despois mostraban ao resto do mundo ese patrimonio cultural e material. Entón, era inmensamente motivante para eles, e aparte, como se di, pois, digamos que era un aprendizaxe único, non? Porque eles mesmos eran os que descubrían todo isto. Neso consistiu. Que rematou isto? Pois que... Justamente o que che iba a dicir, en que punto estamos do intercambio? Bueno, pois en que supuso isto? Pois isto foi unha experiencia que ao final o que repercutiu, xa digo, creáronse distintos certames de oralidade, do patrimonio cultural e material, creáronse certames de teatro, congresos, exposicións e demais. Levou a que no ano 2005 se presentara a candidatura para se entrar como patrimonio cultural e material galego-portugués recoñecido pola UNESCO. Ese ano, por distintas, pequenas detalles non o conseguiron, pero este último ano, no ano 2022, conseguiuse que a UNESCO recoñecera esta práctica de boas prácticas co patrimonio cultural e material o de Ponte nas Ondas. E ademais conseguiron que no ano 2015, no ano 2015-2016, esta experiencia fora nomeada como consultora ONG, consultora do patrimonio cultural e material na UNESCO, que é Ponte nas Ondas. O bo disto, que é realmente unha experiencia que trae tanto a zona de Galiza como de Portugal. É unha única experiencia que comparte ambos países e que despois que surdiu dentro das escolas, que non tivo ningún tipo de implicación política dende o inicio, senón que foi un grupo de mestres e mestras que por propia vontade traballaron nesta experiencia. Contanos un pouquiño, para rematar, en que punto está o teu traballo, que che está sorprendendo na tua investigación así máis, o que estás descubrindo, e que, bueno, un pouquiño como vas ir acabando, ou que como vai ser as conclusións máis sobranceiras, máis importantes da tese. Conclusións aínda non estou nese punto, sinto, non podo adelantar porque realmente non estou aínda nese punto. O que me está sorprendendo é que realmente cando vas a unha escola ou vas a algún tipo de centro cultural ou vas a un concello ou vas a unha cámara e falas de Ponte nas Ondas, a xente ten, primeiro, lembra, coñece o proxecto, esa non é iso, e que ademais ten como un arraigo sentimental moi bonito acerca desta experiencia, o que viviu, o que foi, moitos foron participantes de nenos e despois participantes de adultos da experiencia, curiosamente. Entón, temos dende alumnos que participaron en Ponte nas Ondas que terminaron sendo periodistas importantes. E xente do mundo da cultura que participou en Ponte nas Ondas e de aí descubriu o seu arte o que quería ser de maior. E aínda hoxe, porque hai pouco falamos con alumnos que está participando aínda no proxecto de Ponte nas Ondas, que hai pouco foron ao Museo Antropolóxico en Madrid a presentar esta experiencia e que de repente falanche de que un quere ser periodista, outro non é periodista, pero que dentro das súas redes sociais vai integrar todo este traballo, descubren que están moitísimo máis capacitados o mellor para falar en público e despois, claro, a implicación do mestrado, descubrir que o patrimonio cultural e material, todos estes certames, toda esta implicación, toda esta motivación é super enriquecedor. Isto é o que estou sacando da miña tese, que se trata dun proxecto que sobrepasa a nivel académico, está tendo unha serie de implicacións a nivel emotivo e, sobre todo, cultural e social. Eu penso que trae repercusións sociais este proxecto. Graciña, Raquel, obrigado. Graciñas a ti. Tamén estivemos co brasileiro José Lindomar, investigador das escolas de fronteira na raya luso-española. Moi interesante todo o que el nos conta, ca súa perspectiva brasileira, contónos isto todo. Ben, continuamos aquí no Día Internacional do Patrimonio Inmaterial, falando sobre o Congreso de Ponte nas Ondas. Estamos con José Lindomar do Brasil, morando en Lisboa actualmente e investigando o que, José?
investigando especialmente escolas de fronteira na raia luso-espanhola. Estás agora por aquí tamén en Ourense, ca cuestión de Ponte nas Ondas. Que che fixo vir aquí a pouquinho a descubrir a cuestión de Ponte nas Ondas? En que estás interesado? Estou interessado justamente nessa proposta que tem quase 30 anos e para mim é uma curiosidade, né? Um projeto durar tanto tempo e justamente nessa questão da possibilidade das novas gerações ter uma visão diferente das regiões de fronteira e particularmente essa ideia de compartilhar patrimônios em comum, práticas, né? Práticas educativas em comum de um lado a outro desses países, né? Então, o grande interesse é nessa questão do que pode ser compartilhado nas zonas de fronteira, ademais, né, das práticas sociais que já se compartilham, como que a educação pode entrar nesse processo de criação de uma cultura em comum. Como vê um brasileiro de São Paulo morando actualmente en Lisboa, como ve a cuestión galega-portuguesa, esta cuestión tan fluida, non? de esta raya que lle chamamos aquí? Que estás descubrindo? Que cousas te están sorprendendo máis? Eu acho assim, porque eu já conhecia um pouco, né, de um outro período, essa região de 2010 e tal, mas agora como investigador, naquele período só para conhecer Santiago de Compostela, mas agora como investigador eu acho que a das grandes questões, a grande aproximação, além dos ritmos musicais e de tudo mais, para mim é a própria língua, né? Eu acho que a língua, quando eu escuto o galego, para mim é quase que estivesse escutando o português, né? Então, assim, apesar da gente ter as diferenças, né, do português de Portugal para o português do Brasil, mas escutando o galego, ou seja, claro que também tem um certo conhecimento da língua castelhana, mas faz com que eu não fique sem compreender uma conversação em galego. Então, eu acho que a grande questão em comum, né, ou seja, tem um patrimônio aí comum muito forte da língua e também disso, né, das tradições, né, das migas, das tradições musicais e tudo mais, né, que a Ponte das Ondas tem trabalhado muitíssimo, né, pelo menos há 20 anos, essa questão do patrimônio cultural em comum, né, entre um lado e outro do Minho e também na raia seca, né, que divide Galícia com Portugal. Sí, unha cousiña, Xosé, fálanos un pouco do teu tema de interese das escolas de fronteira, como para nós en Europa, explícanos un pouco como visualizar a cuestión en América, como son as escolas fronteira, as experiencias que hai no Brasil cos países que limitan con Brasil, en comparación un pouquiño co que fuches descubrindo aquí de como son as escolas e a fronteira. Para mim, a grande questão do tema das escolas da fronteira é porque, durante muito tempo, as escolas nas zonas de fronteira funcionavam como trincheira da nação. Ou seja, os professores eram como se fossem os missionários para evitar que os alunos recebessem influência do país vizinho e tinham que falar a língua nacional, os costumes nacionais. Então, principalmente neste movimento de integração das últimas décadas, a gente tem esses projetos que visam justamente o contrário, né? De fazer a transformação das escolas que eram barreiras em escolas pontes. E aí vem a calhar mesmo a questão do Ponte nas Ondas, porque justamente isso, ou seja, as experiências das escolas que são ainda pilotos, não é a maioria, a grande maioria das escolas, infelizmente, ainda estão de costa para o país vizinho, mesmo nas zonas de fronteira, porque tem isso, tem a burocracia, tem os livros didáticos que são nacionais e tudo mais. Então, assim, o meu grande objetivo, se fosse o sonho, né, seria de fato ter experiências didáticas e curriculares e materiais didáticos para a particularidade das zonas de fronteira, porque são realidades muito próprias e que significa essa múltipla influência que não é só de um país, né? Ou seja, ali está, como eu digo, as zonas de fronteira são um terceiro espaço, que não é nem um país nem mais é o outro, porque justamente essas coisas todas se mesclam, né? No caso do Brasil com a Argentina, Paraguai, Uruguai e Venezuela, tem o projeto de escolas de fronteira, que nesse momento está desativado e a gente está buscando reativar, que justamente se baseia na prática do cruce, né? Inclusive o projeto se chama, né, ou seja, os professores conhecem como ele cruce,
porque ele cruce justamente significa essa prática de professores argentinos ou paraguaios vir ensinar nas escolas brasileiras e o contrário também, né? Professores brasileiros ensinar nessas escolas vizinhas, porque é justamente a ideia de não aprender a língua, mas aprender através da língua, né? Ou seja, o idioma do outro do país, né? Do país vizinho, colidante, né? Vizinho, né? Com muitas experiências práticas de culinária e de tudo que acontece nessas zonas de fronteira, nesse compartilhamento de muitas coisas. Coñecín, Xosé, hai uns anos, nunha viaxe a Polonia, coñecín uns brasileiros do sur, creo que eran de Porto Alegre, pero eran concretamente dun lugar prácticamente na fronteira con Uruguai. Era un espectáculo ouvilos como falaban o español á uruguaya e como falaban o portugués á brasileira, claro, o portugués do sur do Brasil. E como eles coñecían rasgos culturais dependendo do idioma que falaban e patrimonio común sendo eles fronteirizos. Realmente, para un país que é un continente como Brasil, é curiosísimo ver como ese pessoal que decides vos, non? Esa xente, como é esa xente tamén de fronteira ali, non? Sim, o caso do Uruguai é muito interessante porque você tem várias cidades gêmeas. Foram cidades que, por exemplo, né, provavelmente Santana do Livramento e Rivera, que é só uma avenida que divide, Chuí, né? Inclusive o nome Chuí. E ali tem, ademais disso, tem uma prática porque às vezes a gente imagina que o Uruguai é só um idioma, né? Só fala espanhol, né? Ponto. Mas o Uruguai, em toda essa zona próxima do Brasil, inclusive hoje tem, né, discussões e literatura, que é o DPU, né? Ou seja, o dialeto português uruguaio. Que aí você tem toda uma zona de influência do português por a questão migratória nesta zona de fronteira e uma literatura muito recente das 2 últimas décadas de muitos livros e poemas escritos em portunhol. Né? Em portunhol e nesse DPU, né? Porque aí você tem uma influência que aí sempre é isso, ou seja, nas zonas de fronteira as influências nunca são iguais de um lado e outro. Nunca. Ou seja, podemos dizer que os uruguaios conhecem muito mais o português do que o contrário, do que quem mora em Santana do Livramento, nas regiões próximas, conhecer do espanhol do Uruguai. É un pouco ao revés que pasa aquí. É o contrario, que sempre hai unha tendencia a que o portugués coñeza máis o español do que o español o portugués. Sim, é justo o contrário. Ou seja, o português do Brasil é muito hegemônico nas zonas de fronteira. Ou seja, são os paraguaios que se esforçam mais a aprender o português, são os argentinos das províncias, né, como de Misiones e Corrientes, fronteiriça, que se esforçam a aprender mais o portugués do que o contrário. É curiosísimo. Por último, Xosé, contanos un poquinho, falábamos off the record da cuestión da radio vinculada con Ponte nas Ondas, con esta experiencia tan fantástica de Ponte nas Ondas, como é a cuestión da radio comunitaria, como está a cuestión da radio comunitaria lá e da radio educativa lá no Brasil? É isso que eu estava dizendo antes, né? Ou seja, a rádio no Brasil não tem essa mesma cultura comunitária. Há várias rádios comunitárias, mas não tem essa dimensão da ampla maioria da população escutar rádio, né? Ou seja, escuta muito mais a questão através dos podcasts e tudo, pela própria internet, do que sintonizar numa rádio, né, para escutar. Claro que tem as rádios com muita audiência, mas especialmente a prática da cultura das rádios escolares, que tem aqui, que eu vejo aqui na Espanha, né, pelo menos aqui na Galícia e na Extremadura, que foram os 2 lugares que eu visitei agora, é uma questão que no Brasil tem muito pouco, né? Ou seja, as rádios como prática educativa dentro das escolas. A rádio, claro, ou seja, a cultura das rádios gerais tem, né? Não na mesma dimensão, mas nos espaços escolares é bem menor do que aqui o que eu vejo nessas práticas, pelo menos na experiência do Ponte das Ondas, né? Que tem como base as rádios escolares e também em Extremadura, que a prática
especialmente estou falando de um lugar de Extremadura, que é Valverde de Fresno. A fala. Né, de Valverde de Fresno, de Huelras e São Martín, que tem um idioma tão próximo ao galego, né? Ou seja, que alguns até dizem que é um galego, mas eles defendem, né, como um idioma muito próprio do lugar, né, chamado a fala ou valverdeiro, manhego e lagarteiro, né, que são a língua dos 3 lugares. Alá teremos que ir facer tamén un programa os do Galiportus porque merece especial atención. Ou seja, é um lugar particularmente encantador. Eu saí daquela região, né, muito encantado com a região da Serra da Gata e especialmente desses 3 povos, né, tão acolhedores e isso, né, com seu idioma com muito orgulho, né? Falam a fala com muito orgulho, né? Nesse momento, né? Mesmo que no passado tenha sido um idioma desprestigiado, né? Como acontece também com o galego, mas eles falam com muito orgulho das suas 3 vertentes, não é? Ou seja, particularmente é uma discussão diária, né? Nos bares, em todos os lugares, o modo de falar de cada um desses 3 povos, que são povos muito pequenos, né? Comparado com a Galícia, lá a gente está falando de cerca de 4.000 pessoas, né? Nos 3 povoados. Moi pouco. No Día Mundial do Patrimonio, neste Congreso de Patrimonio Inmaterial, Xosé, cal é o teu desexo para o futuro ou cal é o que esperas un pouquiño deste Congreso e que esperas que pase ca cuestión do patrimonio inmaterial para un futuro próximo? Para mim, assim, é sempre essa questão de como desenvolver práticas para as novas gerações aprenderem, transmitirem e criarem, né? Porque às vezes a gente pensa nessa questão do patrimônio como se fosse só uma recuperação do passado, mas acima de tudo temos que ter uma visão de patrimônio como este campo aberto de criação, né? Então as novas gerações vão criar, vão transformar, vão agregar, né, novos valores e assim como qualquer processo cultural, né? Cultura não é algo parado, né? Cultura é um permanente fluxo de transformação. Muito obrigado, José. Tá, muito obrigado também. Do lado organizativo, Xavier Álvarez, co que tamén falamos, encargado do Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo, Xocas, comentounos a relación da entidade co Congreso e falounos das súas actividades e de moito máis. Ben, estamos aquí, seguimos no Congreso de Patrimonio Inmaterial, aquí na Facultade de Ciencias de Educación. Estábamos con Xavier Álvarez, o encargado do Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo Xocas, que leva dende hai bastantes anos colaborando, facendo cousiñas aquí en Ourense sobre patrimonio inmaterial. Saudamos a Xavier Álvarez, que nos vai contar un poquinho como é a relación do Centro de Cultura Popular tamén un pouco con este Congreso de Patrimonio Inmaterial. Cantas edicións levades xa colaborando? Bueno, pois esta é a 6ª edición do Congreso de Patrimonio. Levamos dende o principio colaborando, promovendo, patrocinando, finalmente sacando as actas, publicando as actas das conferencias e das participacións que teñen lugar no Congreso. A relación que temos, pois, dependendo da ocasión, máis intensa ou menos. Neste realmente colaboramos e patrocinamos, aportamos apoio económico dende o Centro de Cultura Popular, que é Diputación de Ourense. Non quero deixar de dicilo porque ao final son os que poñen o diñeiro. E que facemos? Pois en ocasións o que presentamos son ideas temáticas, buscamos colaboracións que nos permitan, nós non temos a capacidade, non temos personal para botar adiante moitos proxectos, moitas ideas, pero si buscamos persoas ou institucións que podan colaborar ou directamente elaboralas elas, non? Desde o principio, desde a primeira edición do Congreso de Patrimonio, estivemos en colaboración coa Facultade de Educación, non sei se se chaman de Educación. Sí, creo que Educación e Traballo Social. Antes creo que era Ciencias da Educación, non? Pois, dende aí pretendíamos que o patrimonio inmaterial da provincia de Galicia, do noso país, pois tivese máis visibilidade, sobre todo nos centros educativos. Desde a orixen do centro
remontome un pouquiño máis desde a orixen da Escola de Danza, que é o xerme do Centro de Cultura Popular, sempre tivemos moi presente que a cultura tradicional tiña que estar presente na xente nova, porque ao final é quen poden recibilo e poder que siga viva, que poda transmitirse, non? Se non é desa forma é imposible mantela. Pois as escolas é o medio. A Facultade de Ciencias de Educación pois está aberta a este tipo de colaboracións e permitiunos pois facer con este o sexto congreso. Os outros 5, recórdanos un pouquiño como eran? Pois o primeiro foi no ano 2003, antes da creación oficial do Centro de Cultura Popular, pois dedicámoslo a Xaquín Lorenzo. Non quero mentir, creo que foi a Xaquín Lorenzo, outro foi a etnografía en xeral. O terceiro sí foi sobre o carnaval en Galicia, principalmente o carnaval aquí en Ourense ou en Troido. Despois fixemos un cuarto sobre o Camiño de Santiago, creo que coincidiu cun ano que era Xacobeo. O Camiño de Santiago en Ourense, relacionado á educación e ao patrimonio que había ao redor do camiño. Como transmitir ese camiño e como leválo á escola para que a xente se sentise identificada con o que teñen aí, que moitas veces non saben. E o quinto, que foi o anterior a este, quizás un dos que máis éxito tivo, foi sobre o afiador, a roda de afiar e o seu mundo, o mundo do afiador, toda a historia que hai ao redor del. Un tema moi vinculado á provincia de Ourense. Justamente neste punto que comenta sobre a provincia de Ourense, que é o voso radio principal de acción, crees que temos un patrimonio inmaterial especialmente vasto e en que medida estades contribuindo dentro do Centro de Cultura Popular a promover ese patrimonio? Sí, o hai, claro que hai. Pois mira, dentro do Centro de Cultura Popular o que facemos é un montón de actividades relacionadas coa investigación, coa conservación e coa transmisión do patrimonio. Dentro a Escola de Danza, que é un departamento, unha das actividades que temos dentro do centro, pois música, baile, danzas, rituais, cancións, está sempre presente. Temos un departamento, voulle chamar así, de xogos populares que durante todo o curso está indo aos colexios a mostrar como xogaban os nenos antigamente e como poden seguir xogando hoxe. Non quero que pareza que tracemos cousas do pasado ao presente, senón que hoxe son cousas que están vivas e poden seguir xogando e divertirse con elas. Xogos populares, música, baile, cancións, publicacións como a revista Raigame, onde plasmamos toda esta riqueza que temos, outro tipo de publicacións sobre cancioneiros, sobre as danzas tamén, non me quero repetir. É un das actividades onde compendiamos toda a filosofía do centro e a Romaría Raigade que celebramos en Vilanova dos Infantes cada 17 de maio, onde pretendemos que non sexa unha festividade únicamente das letras galegas, sino máis alá da cultura tradicional, do sentimento de pobo galego, onde no seu inicio, creo que o mantemos todavía, a idea principal era a transmisión, unha festa interxeneracional, onde a xente maior ensena aos pequenos como era a vida antigamente, pero que se pode facer con esa artesanía, con esas accións que se facían antes e como poden seguir vivas hoxe. Faremos un especial sobre Raigame porque dá moitísimo xogo, desde logo que é unha romería das máis importantes. Falábamos ca xente de Ponte nas Ondas pola mañá, comentando un pouquiño o percorrido dos últimos casi 30 anos, dende que están en acción, eses programas todos que sacaron adiante, eses rapaces colaborando e promovendo cultura popular, radio, etnografía, patrimonio inmaterial. Vos dentro do voso recorrido, do voso movimento patrimonial, como vedes os próximos anos? É dicir, como vedes o futuro? Estás dicindo, non, que os xogos están aí, ten que ser algo super interxeneracional. Ves que hai marxen para que se perpetúe o patrimonio inmaterial nas novas xeneracións? A ver,
moita cousa xunta. Primeiro, o patrimonio inmaterial. O patrimonio inmaterial tamén está presente no patrimonio material. Entonces, seguindo a Xosé Carlos Sierra, eu son un pouquiño reacio a distinguir entre patrimonio material e inmaterial. Todo vai xunto. Todo vai xunto, exactamente. Unha ponte, unhas poldras, un canastro, ten patrimonio inmaterial. Arredor. O seu alrededor hai moito deso. Un cruceiro, pois realmente ten máis de patrimonio inmaterial que de patrimonio material. É a pedra que está aí colocada, sí, pero hai unha cantidad de lendas, de contos, de ritos ao redor dun cruceiro que ao mellor teñen máis valor, non? Problema, pois que o mundo está mudando tanto que hai moitas cousas que van a desaparecer, como é lóxico. Hoxe non temos o que tiñamos hai 1000 anos, é normal, mudan, cambian. A xuventude, un exemplo é a lingua, e cada vez hai menos galegofalantes. Por moito que se diga, cada vez hai menos. Entón, que hai marche para mantelo e para traballar nel? Sí que hai, por suposto. Outra cousa é que a poboación este identificada con esas actividades, que as queira, e que asuma que son identidades galegas e que deben mantelas. A romería raigame. O noso medo é que se convierta en unha festa e que perda o sentido que lle queremos dar. Que romería. Popular. Sí, popular, pero non nese sentido. Etnográfica, exactamente. Que o sentimento de identidade galega perviva neles, nos que asisten, non unha festa na que vamos a tocar música, vamos a bailar e vamos a cantar. E como é o 17 de maio, facémolo. E o 18, pois estamos en outra cosa. Moi ben, pois maravilla, graciñas polo teu tempo, Xavier, e a seguir facendo este bo traballo. Moi ben, pois moitas gracias. E continuamos por aquí no Galiportus, continuamos en Radio Lleriz 107.2 da FM, neste voso programa, neste voso podcast que une Galiza e Portugal voz a voz, hoxe co especial Ponte nas Ondas, co especial dedicado ao Congreso de Patrimonio Cultural Inmaterial celebrado en Ourense neste mes de novembro. Seguimos escoitando protagonistas. Un dos ponentes das xornadas do Congreso foi Alexandre Sotelino, profesor da USC, da Universidade de Santiago de Compostela, e copresentador, xunto a Paula Campos, dunha comunicación sobre educación e patrimonio cultural denominada O Entroido Ourensán como eixo de desenvolvemento comunitario. De Entroido e de moitas cousas máis relativas á educación e a patrimonio inmaterial falamos con Alexandre. Ben, seguimos aquí falando de patrimonio cultural inmaterial e seguimos no congreso que se está a celebrar na Facultade de Educación e de Traballo Social aquí en Ourense. Estamos con Alexandre Sotelino, profesor da USC, que está aquí comigo. Moi boas, Alexandre. Moi boas, que tal? Viñestes presentar ao Congreso ti tamén Paula Campos Álvarez unha comunicación moi interesante sobre educación e patrimonio cultural. Recibiristes vos un pouquiño o Entroido Ourensán como eixo de desenvolvemento comunitario. Coméntanos un pouco en que consiste este proxecto. Bueno, primeiro que quen debería de contar o mellor sería Paula, que é a autora. Isto foi resultado dun traballo de fin de grado, porque Paula ten ascendencia en Laza e Berín, é dicir, ela é unha filla do Entroido, e ademais pedagoga de formación, co cal estaba vendo tamén a vinculación que pode ter o Entroido co desenvolvemento comunitario e visto desde unha perspectiva educativa. Moitas veces temos analizado desde unha perspectiva antropolóxica, pero non tanto desde a perspectiva educativa ou pedagóxica. Ese era un dos obxectivos do traballo. Entón, o que plantexamos, cando deseñamos o proxecto, foi ver como as iniciativas de Entroido na provincia de Ourense, en diferentes lugares, desde Cartelle ao Triángulo de Entroido, Vilariño de Conso, Viana, ou mesmo Entroidos da cidade da capital, pois teñen tamén algunha pegada no que pode ser o desenvolvemento comunitario, o desenvolvemento local, temas asociativos, de participación. Esa é un pouco así a idea de maneira xeral.
Para quen non coñece moito a cuestión, en que consisten esas boas prácticas cando falamos de patrimonio cultural inmaterial? A ver, nós o que fixemos foi un estudio diagnóstico. Entonces, estivemos vendo en que medida neste caso os entroidos da provincia de Ourense, en algúns casos influen nese desenvolvemento comunitario, porque hai asociacións vinculadas que traballan durante todo o ano, que serven como unha excusa para a dinamización do rural, que serven como unha excusa para a convivencia, para a revitalización tamén de algunhas aldeas e povos. E ese foi ver como en cada vila, en cada lugar, se están implementando e como se utiliza o entroido como unha excusa para xuntarse. Entón, estivemos vendo que hai lugares que está máis institucionalizado, como pode ser Verín, como pode ser Xinzo de Limia, outros. Hai lugares que hai asociacións máis horizontais que traballan o sea, que están a traballar en prol do entroido, e hai lugares como Laza, como Matamá, como aldeas máis pequenas, como Sande, que son asociacións pequenas ou incluso colectivos non organizados dunha maneira máis, digamos, como entidade xurídica, pero que siguen traballando en prol desa manifestación. Que é o que importa, ao fin e ao cabo? Que non se perdan os ciclos xeracionais, que se manteña o contacto cunha realidade local, rural e que ten un sentido puramente patrimonial, como que estamos falando no Congreso, e desde unha perspectiva educativa, ver como podemos utilizar iso para unha dinamización e incluso para traballar proxectos pedagóxicos non só en centros educativos, sino tamén desde o ámbito non formal. Ese así un pouco tamén en perspectiva e a panorámica do traballo. Que foi o que máis vos sorprendeu, Alexandre? Dicía, a nivel diagnóstico, a nivel estudo, sempre hai algún dato, algunha mostra representativa, algunha cousiña que dixerades, con isto non contábamos. Mira, unha das cousas que máis coincidían todos os entrevistados, porque foron 13 persoas entrevistadas de diferentes colectivos que participan no entroido, máis tamén despois unha entrevista grupal, coincidían todos no mesmo, que é como o entroido é unha forma de entender o seu tempo, as cousas pasan antes ou despois do entroido, é unha forma de entender o ano, os ciclos. Outra cousa na que coincidían é a descripción do entroido como un sentimento de pertenza a un lugar, a un grupo, a un colectivo, a unha comunidade, e como tamén o entroido fai que se olviden as diferencias que existen noutros ámbitos e fai que todo o colectivo, toda a comunidade este traballando en prol dun mesmo obxectivo. Eses tres focos eran comuns en todo o estudo. E outra das cousas, tamén ahora negativo, vimos que existen poucas iniciativas sistematizadas desde a perspectiva educativa para traballar o entroido. Existen, obviamente, hai escolas que traballan o entroido, hai entidades que traballan o entroido, concellos, pero de maneira moi puntual e en algún caso pois simplemente se quedan en actividades concretas nunha semana concreta, pero sin ir máis alá, sin ir profundizar. Eso foi do que vimos, co cal o potencial que ten esta manifestación cultural está encima da mesa e que se pode estender a outras manifestacións culturais. Como conseguir un pouco que o entroido sexa unha referencia de patrimonio inmaterial para todos, como conseguir que sexa hexemónico no coñecemento? Refírome cando vemos que moitas veces pois o entroido, como tantas outras cousas, é casi arrasado pola versión cultural hexemónica de vimos aquí facer o botellón e demais. Desde o plano académico xa sei que é diferente, pero un pouco por onde podemos ir? Bueno, a pregunta é que queremos, conseguir a partir deste estudo, porque nós non queremos tampouco poñer o énfasis no entroido como un revulsivo para moitas cousas, non? É dicir, o entroido o que é unha manifestación cultural moi viva, moi presente e que non está morrendo, é dicir, non é como outras manifestacións que hai que recuperar. Neste caso é unha manifestación puramente viva, incluso por exceso, en algún caso, e o que queremos é aproveitar esa motivación que xa ten de por sí a manifestación para intervención social e para intervención educativa, para intervención desde a pedagogía social, podemos decirlo así. Entonces, o que queremos desde ese punto de vista é potenciar esa motivación que trae de por sí para incluso previr actitudes como que estamos falando de nocivas para a saúde e ter certa presenza das manifestacións culturais como un revulsivo nos comportamentos e na volta a uns valores de convivencia social. Sabes que o noso é un programa galaico-portugués, non sei se
tocastes tamén a sur da raya algunha cousiña, como pode contribuir tamén o entroido dos dous lados para reforzar eses lazos? Pois mira, non tocamos, o estudio era só da provincia de Ourense, fixemos un estudio da provincia de Ourense, nun inicio incluso pensamos en ampliálo a toda Galicia, pero empezamos, dixemos que a bola que vai crecendo. Entonces, sí que noutros momentos da miña vida académica fixen un traballo sobre a perspectiva intercultural do entroido e como nos pode vincular con outros grupos comunitarios e con outros, e incluso máis alá da raya e de outras moitas rayas. E o que víamos é que ao final este tipo de manifestacións únenos nunha cousa moi clara que é a vivencia. Podemos diferenciar, todo vemos a diferencia entre o Carnaval de Río, o de Venecia, ou os entroidos galegos, ou Tenerife, vemos claramente esa diferencia, é clarísima. Sin embargo, o que pode sentir unha persoa de Tenerife, ou de Río, ou de Venecia, ou de calquer entroido ou Carnaval, a vivencia, a vinculación co grupo, o sentimento, a preparación, o cambio de roles, os tempos, é similar. Ao final, estamos todos sentindo o mismo en diferentes lugares do mundo. Isto, Galicia e Portugal, exactamente o mesmo. Temos entroidos moi potentes do outro lado da raya, moi cerca incluso, moi fortes, moi semellantes ao noso, rurais, ben conservados, e é unha forma tamén de ver que o que se está facendo dun lado da raya, do outro, e máis alá, ao final sigue nos unindo como comunidade. O ser humano, como ser social, necesita esa empoderamento do común, ese empoderamento do grupo social. E as manifestacións lúdicas, sexa entroido, sexa serán, sexa o que sea, reforzan ese sentimento. E en Portugal, como pobo irmão, ainda por riba compartimos lazos culturais, non é menos. E por último, tirando un pouquiño aquí da astroloxía, como ves a cuestión do patrimonio inmaterial común con Portugal e da cuestión do entroido? Como a vemos un pouco desde a vosa análise que realizastes da USC para os próximos 10, 15, 20 anos? Temos que seguir recuperando, temos que seguir mantendo, cara onde temos que ir para que a cuestión das novas xeracións siga viva? Esta é unha pregunta que me fago moitas veces, non? Que tradición para qué e tradición ata onde? Ou patrimonio para qué e patrimonio ata onde? É dicir, todo ten que ser conservado e para qué? E póñoche un caso moi concreto. Temos tradicións fora do entroido que pois vinculadas ao maltrato animal, temos tradicións vinculadas a desigualdades de xénero, temos tradicións vinculadas incluso ao maltrato, ou coplas ou cuestións que son cuestionables. Entonces, a escola nesto xoga un papel fundamental, que queremos manter, por qué e como se forxa a nosa identidade. Desde unha perspectiva crítica, na escola temos que traballar o patrimonio, obviamente, de onde vimos, de onde bebemos, como somos, porque somos como somos e porque estamos onde estamos. Pero tamén facendo a pregunta de cara onde vamos, e isto ten un sentido histórico, ten un sentido contextual nun momento concreto que ahora pudo perder. Entón, a escola, desde esa perspectiva crítica, pode utilizar o patrimonio para fomentar un pensamento de futuro anclado na identidade de cada quen. Moi ben, pois un placer Sote por estar connosco, ata a próxima. Ata a próxima, que seguro que hai. Graciñas. Un dos membros do comité organizador do Congreso e eminencia da antropoloxía é Xerardo Pereiro, profesor na Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, a UTAD. Con el departimos de educación, de patrimonio, de lingua e máis. Como poderedes escoitar, na miña ansia de ourensanizar todo, xa o coloquei ao natural de Palas de Rei como nativo ourensán. Continuamos aquí neste especial realizado a pé de campo sobre o Congreso de Patrimonio Cultural Inmaterial aquí na Facultade de Educación e Traballo Social. En Ourense estamos con Xerardo Pereiro, que é un ourensán, profesor na UTAD, antropólogo, para comentar un pouquiño como está sendo o transcurso do Congreso. Que tal está indo as cousas, Xerardo? Bueno, son de Palas de Rei, pero pode ser a ourensán de adopción. Se queres, a traballei en Allariz. Como me comentabas, a cuestión de Allariz xa te metí no paquete de ourensán. Traballei varios anos con moito gosto no Parque Etnográfico de Allariz, a orientación de Xosé Carlos Sierra e moi
me sinto tamén moi alaricano tamén, nese sentido, cada un. Como... Me sinto tamén insano. Perfecto. Como parte importante do comité organizador, como valorades este sexto xa Congreso de Patrimonio Inmaterial? Bueno, pois moi positivo, como todo congreso sirve un pouco para encontrarse, recoñecerse, coñecerse, a volta dun tema como é o patrimonio cultural inmaterial, que está agora un pouco na calda, está un pouco na onda, e que nos permitiu tamén repensar a relación entre o patrimonio cultural e a educación tanto escolar, formal, como a educación comunitaria, permanente e de adultos ao longo da vida, non? A nivel educativo, en que punto estamos, Xerardo? Que se está repensando? Que conclusións estamos sacando? Bueno, o que está intentando Ponte nas Ondas é integrar o patrimonio cultural inmaterial, especialmente o galego-portugués, nos currículums académicos, en primeiro lugar, da formación de profesores, nas universidades de Galicia e Portugal, públicas, especialmente, e tamén no currículum do ensino infantil, primario e secundaria da Xunta de Galicia. En principio, a Xunta de Galicia parece que asume un proxecto piloto con 20 escolas que vai integrar un modelo de Ponte das Ondas, un modelo educativo do patrimonio cultural inmaterial de Ponte das Ondas, e creo que é unha boa noticia. Nesa integración, a Gantro, a Asociación Galega de Antropoloxía, vai colaborar na formación dos profesores para ensinalos do punto de vista metodolóxico, teórico, técnico, tecnolóxico, no traballo con os patrimonios culturais inmateriais. Falamos de patrimonio cultural material, se queremos no sentido da UNESCO, pois as tradicións orais, os coñecementos sobre o universo e a natureza, as técnicas e os saberes sobre o artesanato, as festas, as festividades e as artes do espectáculo. Non estamos a falar cunha concepción da UNESCO de cinco partes, pero tamén podemos incluir, de acordo con algunhas legislacións, outros elementos e outros aspectos do patrimonio cultural inmaterial, como pode ser a alimentación, os coñecementos sobre a alimentación, etc., dependendo da óptica que se fale. Entón, hai unha boa noticia aí, que hai unha responsabilidade colectiva por parte da Xunta de Galicia e da Consellería de Educación para asumir o modelo de Ponte nas Ondas de educación e traballo con patrimonio cultural inmaterial en 20 proxectos educativos en Galicia. En Portugal estamos intentando, tamén estivo por aquí o secretario de Estado en Funcións de Educación, Antonio Leite, e só que con o stand-by en Portugal neste momento veremos, pero bueno, polo menos vontades políticas parece que hai para integrar, e iso creo que é unha boa noticia do Congreso. Ti que tes moita experiencia nos dous lados da raya, que levas, dicíasme, máis de 20 anos traballando en Portugal, como profesor xa moi asentado na UTAD, na Universidade de Trás-os-Montes de Alto Douro, como valoras o patrimonio, como se trata o patrimonio desde o lado portugués e como se trata o patrimonio desde o lado galego, como antropólogo tamén, como ves esta cuestión? A nivel un pouco o patrimonio como un todo e despois tamén o patrimonio que estamos falando estes días inmaterial e a cuestión galaico-portuguesa. Trátase de igual maneira dos dous lados? Sí. Pois é moi boa pregunta, daría para falar horas e horas, é moi difícil sumariar e tal, non? Pero bueno, de forma resumida e para entendernos, sí que hai diferencias políticas, hai diferencias administrativas, hai algunhas diferencias no enfoque legal dos patrimonios tamén, e despois hai diferencias na execución e nos recursos financeiros que se destinan os diferentes patrimonios. Na cuestión, sería longo de explicar tamén, daría para unha conferencia de dúas, pero na cuestión, colocando un exemplo na cuestión do patrimonio cultural inmaterial, en Portugal se está traballando, eu creo que dunha forma moi positiva. Hai un inventario nacional, que é a matriz do PCI, público, online, accesible, hai candidaturas, hai unha democratización do patrimonio cultural inmaterial, xa non é o patrimonio dos ricos, o patrimonio dos monumentos, das belas artes, son os patrimonios das clases traballadoras, do pobo, os patrimonios, digamos, que das poboacións menos favorecidas, que se están recoñecendo, visibilizando e valorando e valorizando
como algo moi importante para as comunidades. Son patrimonios vivos que están a ser clasificados a través de procesos bastante obxectivos, procesos que teñen un aval científico, que teñen que ter un recoñecemento das comunidades, que teñen que ter un papel educativo, educación permanente, e que acaba por ter un impacto no de poña unha visibilización, un recoñecemento público nacional, e un impacto moi positivo ao nivel de organización das comunidades. Nese sentido, eu creo que está habendo procesos, ademais de candidaturas por todo, especialmente por todo Portugal, para recoñecer elementos culturais comunitarios como patrimonio cultural material. É un bon exemplo de como se traballa. En Galicia eu creo que estamos aínda moi no século XX ou no século XIX ao nivel de coñecemento. Hai moi pouca investigación pública sobre eso, non hai investimento. Había unha sección de etnografía antes na administración pública galega, non a hai. Hai unha política que, no meu entender, aínda moi pouco dinámica na idea de patrimonio. A pesar de que a legislación galega recoñece na legislación de 2016 en 3-4 páxinas, hagas un capítulo especial, un título especial sobre o patrimonio cultural e material, ou a execución, o desenvolvemento diso está moito aquén do desexable do punto de vista administrativo. Non hai un inventario público online que poidan traballar os profesores, as comunidades e tal. Pero, en contrapartida, do lado galego, como tamén do lado portugués, do lado galego, a sociedade civil colmata esas lacunas que a administración non consigue cubrir. Entón, entidades como o Museo do Pobo Galego, entidades como o Consello de Cultura Galega, como patrimoniogalego.net, que é unha iniciativa da sociedade civil, de asociacións culturais e do movimento patrimonialista galego, que é moi importante, o movimento patrimonialista galego é super importante, están inventariando, catalogando diferentes tipos de patrimonios, o patrimonio cultural e material, patrimonio material, patrimonio cultural industrial, incluso, que é algo que é moito máis importante do que ás veces os galegos os recoñecemos, patrimonio tamén de tipo histórico, etc. Por tanto, o que a administración non está a veces dinamizando, liderando a propia sociedade civil galega, por esa vontade de desexo de identificación do patrimonio, está traballando en proxectos super interesantes, o portal patrimoniogalego.net, moi voluntarista, pero con moito envolvemento da sociedade civil. Eu creo que son traballos. En Portugal, o protagonismo das comunidades e da sociedade civil, especialmente no norte de Portugal, tamén é importante, pero hai máis tutela da administración pública, tanto ao nivel de xuntas de freguesía, que non existen en Galicia, como ao nivel de municipio, como ao nivel de Estado. Aínda con menos recursos financeiros, sí que hai unha certa tutela, un certo apoio, incluso apoio científico tamén por parte das universidades e da obligatoriedade, por exemplo, que a figura dun antropólogo que participe nos procesos de patrimonialización, como asesoramento, consultoría, ou colaboración, un traballo colaborativo con as comunidades nos procesos de recoñecemento dos seus propios patrimonios. Xa acabamos. Comentaba tamén con Xerardo Feijóo tamén sobre a cuestión de Ponte nas Ondas. Somos conscientes do papel, do rol tan importante que tivo Ponte nas Ondas na cuestión inmaterial, é dicir, ata que punto é importante Ponte nas Ondas en todo este cóctel. Bueno, eu tive a sorte de ser un dos artífices da candidatura a UNESCO, xunto con Cristina Sánchez Carretero e outros colegas da Asociación Galega de Antropoloxía, da candidatura a UNESCO de Boas Prácticas. Pero veño colaborando con Ponte nas Ondas desde fai moitos máis anos. E Ponte nas Ondas, máis do que ese recoñecemento UNESCO, máis alén dese grande mérito, eu creo que ten outros méritos que ten a ver máis con a cultura de base, con a relación do patrimonio cultural inmaterial, as novas tecnoloxías, a radio, as fotografías, o traballo con escolas durante 28 anos, 29 anos. Ese traballo de base deles, dos profesores, da rede de escolas, unha rede de contactos de turismo de escolas, de utilizar o patrimonio cultural como unha cultura de paz, como unha cultura dentro do espacio da lusofonía, dentro dun espacio iberoamericano, dentro dun espacio europeo e mundial. Eu creo que Ponte nas Ondas está aínda
creo que non suficientemente recoñecido nos seus méritos, con moita humildade, eu creo que con moita humildade que practican os profesores e todo, digamos que a rede de Ponte nas Ondas, creo que máis do que recoñecer a sociedade debería de valorar tamén como esta forma de enfocar a cultura e o patrimonio axúdanos a desenvolver, a ser mellores, a crear benestar e a sementar algo de futuro, que é a educación. Hai un eslogan a min que me recorda Ponte nas Ondas do goberno de Singapura de si pensas que a educación é moi cara, experimenta non ter educación para saber o caro que te vai a costar. Entón, Ponte nas Ondas demostra a importancia tamén da educación e de sementar e de como sementas en valores culturais, en recoñecemento das culturas propias e de como a cultura da diferencia non é un obstáculo para a interculturalidade, para o diálogo, para o respeto con a diversidade, para resolver as diferencias, para xuntar, utilizar a cultura diferencial galega como algo que tamén nos une en diversidade e en relación con outros moitos outros. E en ese sentido, eu creo que Ponte nas Ondas, con as ferramentas que utiliza e con os relativamente escasos recursos, ten conseguido moitísimo, non só a nivel galego como a nivel internacional. E penso que a sociedade galega, con o recoñecemento que vai tendo, que empezará a recoñecer cada vez máis, nese sentido. E oxalá haxa máis Ponte nas Ondas ou camiños posibles para traballar con a cultura e a sociedade que nos pode axudar a resolver problemas sociais, axudar a desenvolver as comunidades. A última, Xerardo, que pouco che vou contar, que levas moitos anos en Portugal traballando, a cuestión da lingua posiblemente é a cuestión crucial a nivel de patrimonio cultural partillado entre Galicia e Portugal. Estámoslo vendo no Congreso, onde hai contributos de ponentes portugueses que evidentemente poden utilizar a súa lingua. Nos utilizamos a nosa variante, ao final hai un nivel de comprensión, de comprensibilidade que xa lle gustaría a moitas outras fronteiras europeas, a moitas outras raias. A nosa é unha raia moi fluida. Como ves a cuestión? E, sobre todo, interésame moito desde o punto de vista portugués, que sempre parece que hai esa pouquinho esa aprensión a identificalo todo como España e falar portuñol. Ata que punto é importante facer pedagogía en Portugal tamén da cuestión lingüística? Moito. Eu creo que os meus colegas e amigos Carlos Pazos da Universidade do Miño e Elías Torres de Galabra da Universidade de Santiago, Elías, din que hai moito ruído nesta relación. Entón, creo que hai que apagar o ruído, baixar o ruído nesta relación. Decía tamén, creo que Carlos Casares, que a Galicia tiña un amor platónico por Portugal, e eu sinto un pouco eso, e un amor platónico a veces non correspondía. Ese é o tema. Porque a pedagogía, como ben falabas, que teño que facer en Portugal, o que fago, o que me sinto obrigado, cada día é unha traballeira, un traballo impresionante. Creo que melloramos moito en sentido de aproximarnos. Pero claro, o problema da representación que a Galicia ten en Portugal, a cultura galega e en particular a lingua, é unha disputa, é unha polémica moi conflictuosa, tanto do lado galego como do lado portugués, en parte, na miña interpretación e no meu traballo de análise, porque en Portugal se ve moito a través dunha visión moi ultranacionalista portuguesa. E me refiro a través de un Estado, unha nación, unha cultura. E recoñecer que algo que decía Saramago, que non todos os lingüistas están en Santiago, que non existe un portugués, que hai diferentes portugueses, pois custa moito en Portugal, custa moito aceptar tamén a diversidade. É curioso, porque no lado da lingua española iso non existe, se acepta moito máis a diversidade, porque se entende mellor o concepto de sistema lingüístico, xa non por falar en lingua, nin en linguas. É dicir, eu son dos que penso, polo menos do punto de vista científico, que hai que cambiar o chip, e que galego, portugués, brasileiro, chamemos como lle chamemos galego, portugués, máis do debate nominal, do debate científico, eu creo que a cuestión é colocar no sistema lingüístico, que cando nós falamos ou cando nós vemos ou nos conectamos en visións do mundo con un caboverdiano, con un angolano,
con a xente incluso de Timor, con as súas diversidades, con un brasileiro, con alguén de Guinea-Bissau, de Santo Tomé e Príncipe, etcétera, de Galicia e tal, a partilla do sistema lingüístico non como un sistema de comunicación, sino como unha forma de ver o mundo, é tan semellante, aproximamos tanto que eu creo que podemos falar dun sistema lingüístico chamemos galego-portugués, luso galego, dependendo das ópticas teóricas, políticas de diferente maneira. Pero creo que hai ainda demasiado ruido e, como divides, fai falta moita pedagogía e tamén fai falta moita política, unha política máis valente, non máis valente da iniciativa dos dous lados. A iniciativa Valentín Paz Andrade está moi ben, pero creo que en Portugal se necesita tamén mudar o chip con relación a Galicia e pensar que España, o Estado español e España, sen ningún medo a falar de España, é diverso, pluridiverso, e que a Galicia é culturalmente pois moi lusófona e moi portuguesa, con as relacións históricas moi claras, con as relacións de solidaridade que son moitas veces esquecidas, escondidas ou invisibilizadas, e a lingua é un claro non só sinal de identidade compartida durante séculos e séculos, non hasta o século XIV, como din algúns, ou máis alén do que Fernando Venancio anda dicindo por aí, con o cal estou completamente en desacordo, de que galego e portugués non son a mesma lingua e que camiñan en camiños diferentes, como se as linguas non foran vivas, cambiantes, se non foran dinámicas e en contacto unhas con as outras, non? Pois nada, Xerardo, graciñas, obrigado, longa vida ao Congreso de Patrimonio Cultural e Inmaterial e longa vida a Ponte nas Ondas. Pois nada, moito obrigado, moitas grazas, graciñas. E finalizamos esta rolda de entrevistas realizadas in situ na Facultade de Educación e Traballo Social en Ourense, no Congreso de Patrimonio Inmaterial, con Xerardo Feijóo, un dos grandes protagonistas, secretario e membro fundador da Asociación Ponte nas Ondas. Del, coa súa experiencia de 28 anos de proxecto, había que falar, como non, en primeira persoa desa experiencia, dunha experiencia que consiste, basicamente, en rachar fronteiras físicas e tamén mentais. E seguimos no Día Mundial do Patrimonio Inmaterial, aquí con Xerardo Feijóo. Xerardo é o secretario membro fundador de Ponte nas Ondas, logo de cantos anos xa? 28 para 29. Moi ben. Cal é a valoración, se é que se pode facer un resumo así rápido, Xerardo, de 28 anos de experiencia nun día tan importante como hoxe? Bueno, resumo, rápido, imposible, son dúas palabras en este caso antagónicas, vouche facer un breve resumo. Pois estamos moi, non pode ser menos, estamos moi contentos da nosa trayectoria, fomos improvisando e aprendendo, como que se pasa en todas as empresas que se inician desde cero con descoñecemento, e estamos en un punto ahora no que conseguimos moitas das cousas nas que pretendíamos. Vou citar dúas solamente para que non sea xa moi, o sea, para que este resumo breve. Primeiro, o ano pasado nos inscribiron na lista indicativa mundial de asociacións con boas prácticas para o patrimonio inmaterial a UNESCO, o sea, un recoñecemento mundial. De feito, en Portugal é a primeira asociación que o consigue e en España hai pouquísimas, en Galicia somos os primeiros tamén. E outro feito importante que hoxe precisamente, que o día 16 de novembro, a Xunta de Galicia sacou para que 20 escolas en modo experimental este curso, 20 primeiras escolas do sistema educativo galego se inscriban para ser modelos do patrimonio, aplicar o modelo Ponte nas Ondas nas aulas das súas escolas. Entón estamos moi contentos porque conseguimos un par de cousas que detrás das que estábamos fai tempo. Como cambiou o perfil daquel Ponte nas Ondas de 90, dos principios do 2000, no que algúns como nós colaboramos? Como cambiou un pouco o modelo de Ponte nas Ondas, o modelo ese colaborativo de tirarse á rúa, de facer programas, de compartir cultura? Como está hoxe a cuestión?
A ver, cambiou moito como cambiou o mundo cambiou moito, a sociedade, e unha das, creo que das cousas positivas que temos nós é que sempre tratamos, non sei se o conseguimos, eso tendredes que dicilo dende fora, tratamos de observar o que nos rodea e todo o que nos rodea que sea positivo, tratar de aplicalo nas escolas. Entonces, seguimos na teima de descubrir os nosos alumnos, alumnas, e que eles mesmos sean transmisores do patrimonio inmaterial común aos galegos e aos portugueses, pero, claro, hoxe temos ferramentas que no ano 95, cando nos empezamos, eran impensables. Toda esta panoplia de elementos tecnolóxicos que hoxe podemos utilizar a custe prácticamente cero, é que o mundo mudou. O mundo mudou. Para a xente que temos algo de idade, non ten nada que ver este mundo co mundo de fai 20 anos, ni 25, ni 30 anos. Entón, nós tratamos de toda esta potencialidade que existe dos medios de comunicación modernos, que os nosos alumnos e alumnas son a súa vida, porque les nacen xa en esta época digital, a través de utilizar esas ferramentas para transmitirlle o que nós queremos transmitirlles, que é a existencia deste riquísimo patrimonio inmaterial que está, algúns aspectos del, en risco de desaparición. Foi sorprendente, Xerardo, encontrar, xa se sabía que había un patrimonio común, iso era máis que evidente, pero foi sorprendente a base de todo o traballo que se fixo, de todas as colaboracións, ir descubrindo como aínda seguramente había máis coincidencia da que se pensaba. Sí, efectivamente, o patrimonio estaba aí, había coincidencia, había algúns científicos que o tiñan xa estudiado, pero creo que a aportación de Ponte nas Ondas foi facer ver esta realidade que xa era preexistente o común da xente, os nosos compañeros e compañeiras galegos e portugueses e os nosos alumnos e alumnas que simplemente por atravesar a ponte que vai en riba dun río conseguimos, con xente coa que nos entendemos perfectamente, porque hai que esquecerse deste concepto de país estranxeiro. Entonces, pola vía dos feitos, os rapaces e as rapazas se dan conta de que os da outra beira, os galegos mirando para Portugal, os portugueses mirando para Galiza, que temos todo en común, porque os xogos son comuns, a cultura é común, a toponimia é común, en fin, a música non digamos, en fin, todo é común, a forma, o noso gusto dos galegos e dos portugueses pola comida e pola bebida, e é dicir, eso, que o que se nos pode agradecer a Ponte nas Ondas foi que divulgamos a existencia deste patrimonio común que obviamente non inventamos nós, xa estaba aí. Hai o mesmo entusiasmo dun lado que do outro por sacar adiante o proxecto? Hai entusiasmo mesmo dun lado que o outro, pero con todo que compartimos unha cultura de base que é común, unha lingua de base que é común, o desenvolvemento, digamos, das ambas sociedades é bastante distinto. Explícome. Inda o outro día estivemos en Portugal tendo unha xuntanza compañeros daqui da Galiza de Ponte nas Ondas con compañeros portugueses da Raya e chegamos á conclusión de que si queremos que teña éxito o que estamos facendo, tanto nun lado como no outro, o que si temos que aclimatar a cada unha das culturas burocráticas as propostas que facemos. Non é o mismo unha proposta aquí en Galicia que unha proposta en Portugal. É dicir, a proposta ten que ser a mesma, pero temos que mudar a forma de presentalo. En Portugal son moito máis reglamentaristas, teñen que telo moito máis pensado, ten que estar todo moito máis planificado, desde o principio do curso teñen que saber nas cousas nas que se van a involucrar. En Galicia temos un pouco máis de capacidade de improvisación, non? É dicir, se nos ocurre unha idea en xaneiro, plantexámola e en Galicia hai escolas. En Portugal sempre é o mesmo. É que non está no plano do centro, este curso xa vai ser moito difícil. Ben, quizás tamén nós temos que, sabendo que a cultura é común, pero non é idéntica, non é o mesmo común que idéntico. Entonces, axeitar as nosas propostas ás dúas realidades educativas. Ora ben, unha vez que entras en contacto co profesorado e cos nenos e as nenas, bueno, é o entusiasmo. O entusiasmo, a idea de aproveitar esta experiencia común é positiva e é totalmente a favor. É curioso, Xerardo, falarmos de cuestións físicas cando o patrimonio inmaterial non é tangible, pero teño entendido que hai proxectado, non sei se está avanzado xa un centro cultural partillado en Valença, que penso que era, non? En Valença vai ser ali no edificio que antes era da Alfándega, cando antes, antiguamente, cruzábamos que antes da Unión Europea había que enseñar os carnés ali, bueno, ahora todo eses edificios que hai ali, que son impresionantes, carecen de ningún sentido.
E entonces, cando era tamén unha arela nosa de fai moitos anos conseguir un lugar físico, un local físico de representación, non tanto de Ponte nas Ondas, cuanto do patrimonio común, no? Que haxe un local onde xente que descoñece ou xente mismo que é refractaria a aceptar que hai un patrimonio común, mira, vaite aquí e ali o podrás comprobar. E vamos a tratar de que se vexa fielmente que o patrimonio é común. Bien, e formando parte deso, pues estará Ponte nas Ondas tamén. Sí, está bastante avanzado en un nivel primario aínda, pero bueno, a Cámara de Valença, o presidente da Cámara de Valença, é dicir, o alcalde de Valença, está moi entusiasmado co proxecto, se candidatou a conseguir diñeiros europeos, e bueno, temos perspectivas de que poda salir adiante e a un plazo de varios anos que sexa unha realidade que podamos ir ali a ver un lugar onde se demostre fehacientemente que hai un patrimonio común e onde as escolas cos seus alumnos e alumnas podan ir, practicar, porque nós somos moito de que o patrimonio non se pode quedar en sentarse os nenos nas cadeiras e ver a unha persoa ilustrada que lles lanza as súas ideas. Non. Os nenos e as nenas teñen que imbuirse no patrimonio, teñen que facer o patrimonio seu, para que se den conta de que o patrimonio non é cousa de vellos, non é cousa... Non, tú estás facendo elementos do patrimonio e a veces non te das conta. Pois tú eres un partícipe, eres un futuro transmisor do patrimonio. Por último, Xerardo, como ves o futuro, coa candidatura aí en pé, en que cambiaría, se esa candidatura fora para adiante, en que cambiaría as cousas, fondos europeos, que estamos nunha época tamén de bastante movimento? Bueno, a inclusión de Ponte nas Ondas na lista indicativa da UNESCO, como primeira medida a favor, xa tivo que a Administración galega pois nos recibiu, que teño que decir que colaborou con nós na ida a Rabat, que foi o acto central da UNESCO onde se nos fixo esta inscripción na lista, ali estiveron con nós, nos apoyaron, etc. E, entonces, fruito desta proclamación de Ponte nas Ondas como inscrito na lista esta do patrimonio, bueno, pois xa houve unha recepción boa de un plan que era estender o modelo, porque a UNESCO non é un premio, é un recoñecemento a que hai un modelo, eles chamanlle así, o modelo Ponte nas Ondas. Entón, hai un modelo Ponte nas Ondas que ademais nos exixía a UNESCO para inscribirnos na lista que este modelo fora replicable en cualquier outra parte do mundo con unhas condicións similares á nosa, de ser dous espacios raianos que comparten unha cultura, e nós puxemos todo o noso empeño en demostrarlo na documentación que hubo que enviar, e debemos facelo ben porque nos aceptaron. Bien, entón, agora estamos no punto en que a Administración galega aceptou expandir este modelo Ponte nas Ondas e propor que aquelas escolas que queiran adherirse a él e traballar o patrimonio inmaterial dunha forma arreglada pois que o fagan. Foi un avance impresionante para nós tamén. Non me resisto a un comentario un pouco aí no aire, pero Xerardo, crees que hai unha fronteira, por chamar de alguma maneira, que non é algún espazo tan fluido como o galaico-portugués en outra parte de Europa? Eu non coñezo fielmente outras partes de Europa para dicirche, pero nós sempre mantivemos o contacto dos galegos e dos portugueses foi fluido sempre, porque eu vivín moitos anos en Salvaterra de Miño, que é raiano con Monsao do outro lado, e vivín en Salvaterra de Miño tempos antes de que houbera ponte. É dicir, para pasar atravesar o río Miño íbamos en un carocho, en un barco. E sempre, ainda con aquelas dificultades, sempre houve unha relación non só comercial, houve sempre matrimonios mixtos, galegos portugueses, portugueses galegas, é dicir, foi moi dinámico. Pero o que sí levamos moitos anos pondo todo o noso empeño é enrachar as fronteiras mentais, que a veces as fronteiras físicas son moito máis doadas de salvar que as fronteiras mentais. Aínda hai xente a día de hoxe que pensa que os portugueses son dun país estranxeiro. É máis, as nosas propias administracións pensan que para pasar de Galicia a Portugal pasas a un país estranxeiro, porque nos dificulta moitísimo as nosas actividades cando queremos cambiar de país, porque exixen unha cantidad de burocracia terrible para coller unhos nenos, e como pasa ali, por exemplo, en Salvaterra, que é o caso que citei, Salvaterra-Monsao, que son dous barrios da mesma población. Bueno, pois como son países estranxeiros na súa mentalidade, exixen un seguro, exixen unha planificación, unha autorización da policía, o sea, unha cousa brutal. Creo que estamos traballando ben na ruptura das fronteiras físicas e nos queda aínda treito para as fronteiras mentais en algúns estamentos que existen.
Con ese desexo deixamos, Xerardo, un placer, graciñas e longa vida a Ponte nas Ondas. Grazas, e efectivamente, a longa vida Ponte nas Ondas. Il est trop tard, il y a monstruo dans l'armoire et un météorite est tombé sur mon lit. Il y a plus de rue, je suis tombé dans un trou de cafetière. Ben, e ata aquí o Galiportus de hoxe, con todas estas entrevistas, con todos estes cortes que fostes escoitando, relativos a patrimonio inmaterial, ao Congreso de Patrimonio celebrado en Ourense, a Ponte nas Ondas, con esta pequena homenaxe a Ponte nas Ondas, como ponte entre escola e sociedade, e coa celebración do inmenso patrimonio inmaterial galego-portugués, fai que, por exemplo, haxa algún louco como a min que se lance a facer programas como este, como o Galiportus. Polo tanto, espero que vos gustara. Recordade enviar queixas, propostas e suxerencias a galiportuspodcast@gmail.com. Recordádevos tamén, estamos en Facebook, en Twitter, temos canle de WhatsApp. E xa sabedes, podedes escoitarnos en iVoox, en Podgalego, en Spotify. Subscribídevos, adheran xa para estar ao tanto de todo. Mais nada, hoxe marchamos co tema que no 2021 conmemoraba o 25 aniversario de Ponte nas Ondas. A por outros tantos anos, queridos amigos transfronteirizos. Chao, chao. Ponte nas ondas.